Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Nos exixen que estamos á altura das institucións que representamos. O Parlamento é a casa de todas e de todos eles. Se a ela lle debemos o máximo respeto, nela debemos comportarnos como servidores públicos que somos, coa máxima exemplaridade posible. E isto, desgraciadamente, esta semana non aconteceu. Insultar a memoria dunha persoa, chamar asasino fascista a quen presidiu durante 15 anos o goberno de Galicia, pola decisión democrática do pobo galego, dista moito, a noso entender, do respeto e da exemplaridade. E aínda máis se quen utiliza estes termos leva días tentando dar leccións de respeto aos mortos. Por iso animo a que fagamos unha pequena reflexión ao respecto, e xa lles avanzo que nós non imos entrar nese terreo do lodo, do rancor, do revisionismo, no que viven instalados algunhas formacións políticas, pero tamén lles digo que nin eu, nin o meu partido imos quedar calados ante situacións como estas, nin tampouco imos permitir que eses mesmos que recurren a este tipo de instrumentos nos dean leccións de moralidade e democracia. Eu invítoos a que, na procura dese respeto, desa exemplaridade, baixen o ton do insulto e suban o volumen dos argumentos e das propostas. Fronte a estes partidos que se alimentan do conflicto e do permanente ruido, o Partido Popular de Galicia propón medidas enfocadas nos problemas de Galicia e mellorar a calidade de vida dos galegos. Así, se onte a secretaria xeral do Partido Popular de Galicia, a viceportavoz deste grupo, incidía no plan contra o absentismo laboral co que o goberno galego pretende acadar unha xestión, un control das incapacidades temporais máis eficiente, pois hoxe quero falar doutra medida que sobresaiu ao noso entender neste debate de política xeral e que se resume no seguinte: ofrecer máis facilidades para quen ten máis difícil acceder a unha vivenda. Precisamente facémolo na semana na que o Plan Estatal de Vivenda chega. Chega tarde, chega sen consenso, chega sen planificación e chega claramente insuficiente. Mentras o goberno de Pedro Sánchez e todos os seus socios promoven a cuestionada e polémica Lei Estatal de Vivenda, a que provocou que en menos dun ano desaparecera máis da metade da oferta de inmobles, o goberno de Alfonso Rueda está a desenvolver unha política efectiva de impulso á vivenda. A Xunta traballa para paliar esta crise de vivenda con máis obras en marcha, con menos impostos, con máis axudas para a rehabilitación e con propostas para darlle unha nova vida aos espazos desaproveitados como edificios inacabados ou locais comerciais baleiros. En Galicia avanzamos cun rumbo fixo e ben definido cara a unha vivenda máis accesible e de calidade. Aí están os datos, o 100% das novas vivendas comprometidas para a presente legislatura xa están en marcha. E tamén están agora, o goberno galego volve elevar ese limiar máximo de renda ata 4 veces o IPREM. Unha decisión que beneficiará, por poñer un exemplo concreto, a unha parella que teña un fillo e que, se ata agora tiña un teito de ingresos de 2.250 euros brutos mensuais para acceder a unha vivenda, pasará a telo de máis de 3.500. E o mesmo sucederá coas familias numerosas para as que o teito se elevará ata 4 veces e media o IPREM. Unido a isto, aplicarase outra novidade, a reserva do 30% das vivendas públicas en venda para persoas de entre 36 e 45 anos, poñendo especialmente o foco naquelas nais e pais con nenos pequenos que precisamente por isto gozan de menos dispoñibilidade xeográfica. Non hai que esquecer que no caso dos menores de 36 anos xa estaba establecida previamente unha reserva do 25% da vivenda pública en venda e do 40% da que se ofrece en alugueiro. Ambas as dúas medidas, ben sexa aumentar o limiar de ingresos ou a porcentaxe de vivenda reservada, parten do convencemento e o compromiso dun goberno para o que a vivenda pública protexida debe estar ao alcance de cantas máis capas de poboación mellor, cunha atención especial nestes casos pois á clase media que en moitas ocasións se veu excluída doutras axudas públicas por superar ese limiar. E na liña do que apuntaba ao comezo desta rolda de prensa, de que o Partido Popular de Galicia é un partido de propostas, avánzolles que o Grupo Parlamentario Popular vén de rexistrar dúas iniciativas, unha pregunta e unha proposición non de lei, para que o Goberno galego dea conta de como se van materializar e tamén para amosar o apoio explícito da Cámara a estas dúas iniciativas que consideramos tremendamente positivas. Pouco máis que engadir pola miña banda, quedar á vosa disposición por se hai calquer tipo de aclaración ou de pregunta sobre este ou sobre calquera outro tema. Sí, perdón. Sí, eu preguntaríalle, non sei si ten información sobre o acto que se celebrou onte á noite en Santiago de Compostela sobre a relación de asistentes á homenaxe a García Ortiz e o que alí se dixo, que valoración fai o Grupo Popular? Eu non fago valoración de persoas ou actos que parece que teñen como fin última pois contradecir o que establece unha sentencia xudicial. Eu creo que nun Estado de Dereito o que debemos facer é acatar o resultado das resolucións xudiciais que deixaron claro, neste caso concreto, que hubo unha actuación que non debería de enorgullecer a alguén, e menos a ninguén que fixo da súa profesión pois enfocarlo ao respeto precisamente á legislación e á defensa desa legislación. Paréceme que debería ser pois a traición a esa vontade ou a esa elección de vida profesional, pois un elemento para a vergoña e non para sacar peito en ningún acto público. Sí, en Lugo hai dúas plataformas a favor e en contra da moción de censura, hoxe hai unha manifestación dende o Grupo Socialista dicíanos hai un pouco que si hai tensión social na cidade a culpa é de quen a provocou, en alusión ao PP, evidentemente. Mira, a mí me va a disculpar, pero creo que nos últimos días se falou moito de Lugo. Moitas persoas están a falar de Lugo. Eu creo que moitos dos que están falando de Lugo deberían de facer unha revisión da súa propia biografía política. Eu creo que escoitei falar de Lugo a señora Méndez, que tal vez debería de recordar como chegou á alcaldía de Lugo sin ser candidata, pola chantaxe dos seus socios e pola traición dos compañeiros do anterior alcalde, e como abandonou Lugo 6 meses despois de postularse como candidata nunhas eleccións municipais. Escoitei falar tamén ao actual alcalde, o señor Fernández, e creo que debería recordar que tras a espantada da señora Méndez foi desbotado como candidato á alcaldía de Lugo a pesar de ser o número 2 da lista. E creo que debería de recordar que só foi despois do falecemento de Paula Alvarellos, a número 3 desa lista, que foi considerado como candidato. E a pesar de que foi candidato despois do fallecemento de Paula Alvarellos, neste ano que leva de alcalde, absolutamente ninguén do Partido Popular lle dixo ao señor Fernández que fora alcalde pola morte dunha compañeira. Non o fixo ninguén en ningún momento. Asumimos en todo momento que era alcalde porque así o decidiron os 25 concelleiros que constitúen o pleno do Concello de Lugo. E esa, exactamente esa, serán as condicións nas que será alcaldesa Elena Candia, se así o decide ese mesmo pleno. Eu, polo tanto, pediría respeto a todo mundo. Sobre todo si se habla, si se fala de respeto aos mortos, como se está facendo estos días, pediría que os mismos que falan dese respeto aos mortos, tal vez non deberían de facer bromas sobre barcos que se afunden, sobre todo se ter en consideración que o barco que se afunde é Lugo. E creo que tamén deberían de respetar a memoria dos falecidos e non usala para tapar a súa propia incompetencia política. Eu si lle recomendaría encarecidamente que falaran coas familias deses falecidos, porque me consta que algúns deses familiares están indignados, indignados co uso que se está a facer dos seus seres queridos. Mire, eu quero recordarlles tamén que o Partido Popular amosou en todo momento o máximo respeto en momentos difíciles que viviu a Corporación de Lugo durante este mandato. En todo momento. Facilitando. A sustitución de compañeiros, facilitando a elección de novos alcaldes e incluso en situacións de enfermidade moi penosa de algunha concelleira do Grupo Socialista, sacando do pleno a un concelleiro do Partido Popular para non alterar as maiorías e que o alcalde non tuvera que usar en ningún momento o seu voto de calidade. E eu creo que todo isto debería facer que nos replantexásemos un pouco os tons e que fósemos respetuosos. Hoxe escoitei a unha alcaldesa de outra cidade, a señora Rey, dar leccións de transfuguismo. A señora Rey, que dirixe un goberno que foi condenado por incluir en el a unha tránsfuga a que se lle obligou a devolver as cantidades percibidas indebidamente. E veunos a falar de transfuguismo. Creo que ten, sinceramente, a mesma autoridade para falar de transfuguismo que para falar de feminismo despois das palabras que dirixiu a señora Candia e a señora Paula Prado. Creo sinceiramente que se están tan preocupados polo transfuguismo como amosou estes días todas estas persoas que veño de relatar e como fixo o propio señor Besteiro. Teñen oportunidades para manifestarse de maneira clara, pública e contundente. Poden desplazarse a un concello ben cercano, o de Noia, que efectivamente viviu unha situación de transfuguismo que é incomparable a calquera outra. Porque en Noia hai un goberno ilegal. Un goberno ilegal que incorporou ilegalmente aos órganos de goberno a un tránsfuga que está desenvolvendo ilegalmente funcións de goberno en contra do que establecen e recomendan os propios que están criticando a moción de Lugo estos días e que está percibindo ilegalmente remuneracións económicas por acudir a eses órganos de goberno. E que con eses antecedentes teñan o atrevemento de vir a dar leccións de transfuguismo é cando menos sorprendente. Sorprendente. Eu creo que xa está ben. Xa está ben de cinismo, xa está ben de alimentar a crispación, porque nunha cousa sí coincido, efectivamente, Lugo non está crispado. A Lugo están intentando crispalo. E sabemos todos quen está intentando crispalo e quen leva días alimentando esa crispación. Eu sí quero deixar unha cousa ben clara, eh? Se esa crispación cristaliza en actos violentos, espero que ninguén incurra despois na indecencia de intentar eludir a súa responsabilidade. Eu sí o responsabilizo. E o advirto con certa claridade. Están intentando crear un ambiente irrespirable en Lugo que non se corresponde coa realidade que está a vivir a cidade. Creo que os cidadáns están preocupados por outras cousas, entre outras, por ter un goberno que dunha vez por todas atenda as súas dificultades e se pode ser no que os membros do mismo alo menos manteñan unha mínima relación entre eles. Cuestión que ata agora non estaba sucedendo nesa cidade. Polo tanto, volvo a repetir, os responsabilizarei directamente se a crispación que artificialmente están alimentando cristaliza nalgún acto violento contra algún dos meus compañeiros do Partido Popular de Lugo. Algunha outra cuestión? Nada máis? Pois moitísimas gracias por a vosa atención e nos vemos en seguintes citas. Mi trabajo es fácil porque uso ClickUp. Así es como hago un seguimiento de todas mis tareas. Empiezo volcando todo lo que tengo que hacer en una vista de lista. Luego, asigno una prioridad y una fecha de entrega para mantener todo bajo control. Creo estados personalizados para.